Chegar o verán cun 70% da poboación xa vacinada. Ese é o obxectivo, pero na rúa hai quen non o ten moi claro. Bueno, con este atraso que hubo el otro día, a ver, no sé, es que no lo sé. No lo sé, ellos también, yo creo que también lo dicen, pero luego después sale lo que sale. Hay que esperar, a ver, hay que esperar. Porque como todos dependemos de la Unión Europea. Tamén están os máis optimistas. Pero eu informe a través das noticias que vexo como os demais, é posible, se chegan as dosis suficientes, por que non? Iso sí, outra cousa será que actuemos con responsabilidade, sexa cal sexa a cifra de vacinados. Evidentemente non saltaríamos non todo, pero somos os humanos, en general, somos irresponsables e estamos habituados a facer cousas que agora costaron moito estar así. Somos todos. En general, claro que hai moitos que se pasan un montón, pero en general todos necesitamos, ou a maioría necesitamos salir correndo. Os máis rotundos téñeno claro. Non, a verdade é que non creo. O 70% pareceme moito, tendo en conta que xa estamos prácticamente en Semana Santa e as cifras non chegan, e máis que os problemas que houve con esta vacina de AstraZeneca ou a que fora. Entón, non o penso, nin penso que a poboación se vai a comportar como debe, a verdade. E eu que son de turismo, precisamente interesaríame que fora así, pero non. Ao final, en torno a esta cifra, de novo depositamos as nosas esperanzas. Ojalá. Yo no tengo ni idea porque no sé cómo va el asunto, pero ojalá sea así por el bien de todos, en todos los sentidos, en todos.